Baixo a mirada da estatua de Ramón Cabanillas, que senta nun banco da praza do Concello de Cambados, arrincou o sábado o roteiro literario dedicado á súa figura. Queríamos facelo, eu creo que un roteiro emotivo e así creo que foi, porque houbo recitado dos seus poemas da Terra Asoballada, que precisamente se cumpre o seu centenario este ano. Eu creo que se achegou unha realidade a todas as persoas que participaron nel, unha visión diferente do que o patrimonio arquitectónico de Cambados a través do seu patrimonio literario e da obra de Cabanillas. Cambados, Feciñán, Santomé, Paseo da Calzada, Casa Natal do Poeta, Ruínas de Santa Mariña, Casa onde finou, son algunhas das paradas dun percorrido que, ademais da biografía de Cabanillas, tivo como fío condutor da Terra Asoballada, obra da que este ano se cumpre o centenario da súa primeira edición en 1917. Cabanillas sentímolo noso porque, pola vinculación tremenda co pobo onde nace, pero está claro que estamos falando dunha figura que realmente é unha figura actual e imprescindible na literatura galega. Estamos falando, xunto con Rosalía de Castro, os millores poetas que temos. O profesor Ramón Caride converteuse no guía deste paseo que se prolongou máis de 3 horas, con 10 paradas e a lectura doutros tantos poemas do poeta da raza que demostraron a súa relación coa vila. A idea da imbricación de Cabanillas con Cambados, non? Pasou 5 anos prácticamente en Cuba, tamén viviu moito en Madrid, viviu no País Vasco, viviu noutros sitios, pero sempre volveu a Cambados. A obra dela é esencialmente cambadesa, na raíces, na idiosincrasia, na maneira de entender a vida. Unha oportunidade para Cambados de amosar a súa riqueza patrimonial e cultural, tanto os cambadeses como os visitantes que se achegaron atraídos pola proposta. Pois un xeito de presumir de todo o que temos e de sentirnos orgullosos da nosa cultura, do noso patrimonio, das nosas vivencias. Que é unha maneira de achegarse, de unha maneira, eu diría que de lecer, de achegarse á figura, a obra e ao entorno da vida de Cabanillas. Pois gustoume moito polo que ten de cultural e a nivel paisaxístico, a nivel de trato entre persoas de diferentes grupos sociais e, por suposto, a proxección que dá de Cambados. Este roteiro naceu da colaboración entre a Deputación de Pontevedra no marco do Ano do Patrimonio e a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega e está incluída nun programa que organizou iniciativas semellantes noutros puntos da provincia.